Bueno, boas tardes a todas e todos. Dá comezo o pleno ordinario do 28 de agosto ás 8 no Salón de Sesións do Concello de Muras. Como punto 1 está o expediente 515/2024 de aprobación de festivos locais do ano 2025. Como texto para a proposta de resolución, visto o requerimento da Xunta de Galicia, Xefatura Territorial de Lugo, Servicio de Emprego, Relacións Laborais, Traballo Autónomo e Economía Social, mediante o cal e de acordo coa normativa vixente, en concreto cos artigos 37.2 do Estatuto de Traballadores na súa redacción, dada polo Real Decreto Legislativo 2/2015, de 23 de outubro, e os artigos 45 e 46 do Real Decreto 2001/1983 de 28 de xullo, o Concello de Muras ten que notificar á Xefatura Territorial de Emprego os 2 días que se fixan como festas locais do Concello para o ano 2025, así como a denominación da festividade que se celebra. E por iso que propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, fixar como festivos locais do Concello de Muras para o ano 2025 os seguintes: o 4 de marzo de 2025, o martes de Entroido, por ser unha festa que se ven celebrando en Muras, e o 30 de xuño de 2025, San Pedro de Muras, que é o día posterior á celebración das festas patronais. E segundo, dar traslado do presente acordo á Xefatura Territorial de Lugo, Servizo de Emprego, Relacións Laborais, Traballo Autónomo e Economía Social. Eugenia, non sei se tes algo que decir. Jenny? Pois, entón, votos a favor? Vale, xa está, non fai falta nada máis. Vale, o segundo punto son mocións que non hai. E o terceiro, actividades de control, que están as resolucións de alcaldía, as que tivechedes acceso, e, así por salientar un pouco, o máis importante quizais sexa a adxudicación de as obras do Plan Único e do Fondo de Compensación Medioambiental, que xa se explicaron en plenos anteriores. E, hai tamén unha obra do Agader que se vai abrir a mesa este venres para acceso a fincas agrícolas. O resto de resolucións e decretos tivechedes acceso. Non sei se tes algo que decir, Eugenia. Jenny. Para mí son importantes as que acabas de nombrar, pero tamén hai algunha, como por exemplo unha sanción que se lle fai ao Concello desde a Triga. No tema de preguntas quería facer unha pregunta sobre esa sanción para saber a que é debida, porque por falta dunha autorización previa que se pide. Fai referencia ao expediente 577/2022, entón simplemente era para saber a que é debida esa sanción que foi imposta por Augas de Galicia ao Concello. Nada máis. É unha sanción que hai polo no viveiro, verdade? Sí. Vale. Esa sanción, non é deste mandato, é do mandato anterior, e é debida a que cando se fixeron obras na depuradora do Viveiro, parece ser que había bastante lama e bastante lodo e non podían traballar ali, e houbo que botar zahorra. Penso que a vez había intención de facer unha senda polo Viveirón, e, atribuíron un pouco, como se pode apreciar, ali non hai senda, xa non quedan restos de zahorra, atribuíron a que se facía unha obra sin permiso, e era simplemente para poder facer labores que se estaban facendo na depuradora naquel momento. Vale, sí, era eso. Simplemente por saber a que era debida esa sanción. Vale. Pois, o último punto, rogos e preguntas. Eugenia? Jenny?
Sí, eu teño unha pregunta. Pedín acceso ao expediente 2/2023 que fai referencia á ampliación dun camiño da Margarida en Silán por petición dunhos veciños. Cando revisamos o expediente vimos que a última documentación que hai é do 27 de outubro de 2023 que se recibe de Augas de Galicia unha notificación pedindo documentación sobre ese... sobre planos, cálculos hidráulicos e demais sobre esa ampliación dese camiño. Dase 15 días hábiles para contestar a ese expediente, a esa solicitud de documentación. No expediente non se reflexa ningunha contestación. Esa é a única... o último, digamos, trámite que se fai dese expediente. Entón, o que quería saber era por que non se contestou a Augas de Galicia esa notificación neses 15 días, se se vai seguir co procedimento ou non, porque estamos falando dunha petición de documentación do 23 de outubro de 2023. Estamos en agosto de 2024. Os 15 días xa pasaron, entón non sei se Augas de Galicia sigue tendo ese expediente aberto. Mira, vou a recoller a pregunta porque os datos que teño sobre ese camiño é que se pediron os permisos e que Augas de Galicia pide uns estudios hidrográficos e se está traballando en eso. Recollo a pregunta e se che pode contestar nuns días ou no seguinte pleno. Vale. Algo máis? Pois entón, sendo as 8:08, pois damos por finalizado o pleno. Grazas.